A legislación estatal e autonómica vixente na actualidade establece a obriga de todas as administracións públicas, incluída a local, concellos e mancomunidades, de contar cun plan para a igualdade entre mulleres e homes, ao marxe do número de traballadores que teña cada entidade local. Como Ourense, pois é unha provincia con moitos concellos, 92 concellos, 91 agás a cidade, pequenos que necesitan a colaboración, pois, por exemplo, desta Deputación a través deste tipo de xornadas para poñer en marcha eses plans de igualdade que moitos concellos non o teñen aínda. Decidimos poñer en marcha esta xornada para ver se vos podemos aclarar, poñer negro sobre branco e cualquera duda que teñades ao redor destes plans de igualdade que todos estamos obligados a ter por lei. A xornada, organizada pola Sección de Formación, Calidade e Avaliación do Desempeño do Servizo de Recursos Humanos e Formación da Deputación de Ourense, contou con 45 participantes de 41 entidades locais da provincia.